En palabras do propio alcalde Xosé Lois Piñeiro, trátase dun proxecto orzamentario ambicioso, os ser os presupostos máis altos na historia do concello, 9,6 millóns de euros. A súa elaboración non foi sinxela, segundo el, froito dun intenso traballo iniciado xa no mes de novembro, e no que apenas contaron coa colaboración dos grupos da oposición. Por parte do Partido Popular non hubo prácticamente participación, según palabras do seu propio portavoz, non comparten a filosofía dos orzamentos e, por tanto, non veían que houbera moita posibilidade de negociación. En canto ao BNG, pois remitiuse únicamente as mocións aprobadas no pleno e non nos fixo ninguna proposta concreta, por lo tanto, tampouco nos podemos dar ninguna resposta concreta. E o único partido que sí fixo propostas concretas, que é o PSOE, o Partido Socialista, pois sí recibiu contestación e foi positiva en todos os puntos que solicitou. Boa parte do presuposto irá a gasto de persoal, 3,1 millóns de euros, e a gasto corrente, 2,8. Partidas ambas que se ven incrementadas tamén con respecto ao último orzamento aprobado, o do ano 2016, co que se veu traballando de xeito prorrogado nos últimos anos. En canto á débeda, dende o equipo de goberno aludiron a que esta se veu reducida significativamente, froito da boa xestión levada a cabo nestes anos, deixando agora en 1,3 millóns de euros. Recordar que partíamos o día 1 de xaneiro de 2015, partíamos dunha débeda de 3.026.000 euros. Agora mesmo a débeda ascende a 1.309.000 euros, como todos sabemos, reduciuse significativamente. De feito, un 59,9%. En canto a investimentos, a partida ascenderá a 3,1 millóns de euros. Entre as actuacións máis importantes figuran as destinadas á mellora de viais, pavimentacións e beirarrúas, 470.000 euros. A saneamento e abastecemento de auga, 277.000 euros. Ou a mellora das instalacións deportivas, obras previstas para Alta e Cadreche, con 400.000. Dende o Concello estiman un superávit inicial a finais de ano de aproximadamente uns 20.000 euros. Un superávit que estará en parte condicionado pola concesión de dúas importantes subvencións procedentes de outras administracións, que no seu total suman 1,2 millóns de euros. Unha delas para a rehabilitación da Torre Bermúdez e Auditorio Valle Inclán, e outra para a renovación do alumeado público e a mellora da eficiencia enerxética.